evidentemente non lle prestaban os máis novos, sino os máis vellos, bombos e tal, e moita imaginación, e que o Manolo Gea tocaba moi ben o acordeón. Como se dixemos, hoxe tamén o toca ben, pero ten menos práctica. Eso era o que levantaba a cousa. E a dirección, claro, moi hábil, e os toques de comicidade, digamos, do director Paco da Celia, que era simpatiquísimo e... Ademais, naquela época o Entroido no Carballiño era a festa de inverno das máis importantes do ano, non? Claro que era unha festa importante, pois era prácticamente a primeira festa, entón non había bailes semanales a veces, ou non tanto, non había discotecas, entonces pois toda a xuventude estaba máis ou menos pendiente desta cousa. Había unha serie de festas alá na parte do Baixo do Carballiño, ainda daquela, non? A parte do zona do cruzo de Ribadavia. O Metropol, famoso Metropol, sí. No edificio Carlos Cortés. Coa súa pintoresca, dicen a mesma orquesta tocaba para dúas salas. E logo chegou un momento en que incluso chegou a haber certa rivalidade con outras rondallas ou charangas que tamén surdiron no Carballiño, que antes comentábamos que houve un momento que había 3 aquí no Carballiño, non? Bueno, sí, cando se fundou, cando salió a primeira vez esta charanga, o primeiro cousa era para tomar un pouquiño de coña a rivalidade que tiñan as dúas charangas, que eran o Sporting e os Rebeldes, que case como dio Manolo Gea, se tomaban tan en serio, tocaban moi ben, por suposto, tocaban tan en serio que xa non parecía unha tuna de carnaval. Entón, estes interven os liborianos como contrapunto. Bueno, pues dándolle un pouco, tomando de coña o carnaval, que é como hai que tomarlo. E o nome de onde xurdiu? Porque en principio creo que era os fartos da Liboria. Bueno, temos a dúda porque xa se perde na noite dos tempos, pero penso que o nombre de Liboria yo diu a modista que era a Angelita, dicías tú, que yo diu porque ela era de Ourense, ela